2, 10. Me llevo. 5 por 4, 20. Más 10 serán 30. Me llevo. Señora, pode caxe alguén que pregunte por vostede. Pero solo pode, non quer dicir caxe alguén. Bueno, pues dille que pase. Eu non dixen como era alguén, Eu dixen que pode que haxa alguén. Moi ben, pois hai alguén que dille que pase. Se non hai ninguén, non lle dices nada, de acordo? Non, señora, non estou de acordo. Vostede non me entendeu, non me quer entender. Pero Teresilla, claro que te entendí. Vamos a ver, tú estás me dicindo que pode que haxa alguén fora que quere falar comigo, pero tamén pode que non o haxa. Diche como te entendí. Pois non, señora, vostede non entendeu nada. O que quere dicir é que se non me pago o que me debe, eu poño en folga e non paso a fazer o meu traballo. Ah! E eso que ten que ver ca persona que quere falar comigo? Pois ten que ver que se vostede non me paga, eu non lle vou dicir que hai alguén fora que pregunta por vostede. Pero logo hai alguén, non? A ver, hai, pero eu non lle vou dicir. Moi ben, pois dítelle que xa pode pasar. Que non, señora, que hasta que me pago non paso a fazer o meu traballo. Mira, Teresina, vou te dicir unha cousa. Non hai luz. Esta fábrica non dá ganancia ninguna. Está aberta para que teñades un sitio onde traballar, pero non dá un peso. Mira, Teresina, ven comigo. Ven comigo, Teresina. E non lle sería máis doado pagar o que me debe de saldos e atrasos? Mira, Teresina, teño que dicir outra cousa. As contas non saen. Levo toda a mañá aquí sentada sumando e que non saen. Se cadra engañeme de algún número. Vou facer a prova de novo. Mira pola ventana, Teresina. Ahora 9 e me llevo bien. Está ben, señora, farei o meu traballo. Pero se o vendes non cobro, non lle volvo. Ai, Teresina, pero que frega con cobrar. Bueno, veña, vale, de acordo. Señora, hai dous señores que preguntan por vostede. Moi ben, Teresina, dícese que xa poden pasar. Señores, poden pasar. Hola, boas, que se lles ofrece? Pois nada en concreto. Ten vostede un bonito Ferrari aparcado lá abaixo, Podería vir un mal conductor, darlle un golpe e deixalo siniestro total. Xa ve a mí o que me importa. O Ferrari é da miña secretaria. O meu é o Corsita do lado. Pois ten vostede unha bonita fábrica. Sí, sería unha mágoa que lle pasara algo. A fábrica é de meu pai. Eu aquí non vos pinto nada. Pois ten vostede unha bonita secretaria. Sería unha mágoa que rompera unha perna. Son chille de plástico, non se preocupe. E o seu pai, non sería terrible que desaparecera sin deixar rastro? Eso fixo hai 5 anos. Non vixo tranquilos que nos quedamos todos. Podería pasarlle algo ao seu home. O meu home, co aburrido que é. Ese nunca lle pasar nada. Mire, cando morra, me enterar unha semana despois. Por aquilo de que empeza a cheirar e tal. Algúns xarrondistas poderían querer romper. Teñen pinta de ser moi caros. Torpezón. Son chille indestructible, non se preocupe. Pero podería haber un incendio e queimarse. Nada, iníficos, fabricámonos aquí mesmo. Señora, que somos da mafia e vimos a cobrar a protección que necesita. Pois non lle hai un peso. E además, para que vamos querer nós unha protección? A que non veñan tipos como nós pedirlle que pague protección? Pero non se dá conta vostede de que iso é absurdo. Que nos terían que estar protexendo de vostedes mesmos. Non ten xeito. Mire, que nos dé os cartos dunha vez e non nos volve ver hasta o mes que ven. Que van vir todos os meses. De eso nada. E que xe ven todo o mundo cobrar. Mire, casi prefiro que se vayan. Mire, esta é a lei da mafia. Se vostede paga, non lle pasará nada. Pero se non paga, vai non pasar moi mal. Vostede e toda a súa familia. Non se atreverán a facerlle nada a miña pequena, verdade? Tes unha pequena? Pois imos te secuestrar. Non o permitirei na vida. Voulle decir que se vai ela voluntariamente, pero de secuestrar a nada. Teresiña!
Trae má pequena e prepárale unha maleta. Estes señores van a levar secuestrada. Que digo? Para que se me va a levar secuestrada a pequena? Sí. Van a traer o que é mellor que os vaya conocendo. Que ben vestidos veñen, ó. Son moi educados. E moi guapos. Non me poderían invitar a min en vez da pequena? Señora, non somos da mafia e adicámonos a facer maldades. Se fixéramos o que a xente quere, non seríamos uns mafiosos. Seríamos uns... Unhas monas, Toni, unhas monas. Seríamos unhas monas. Xa non deberíamos falar tanto e deberíamos pasar a acción. É que dá gusto sentiros falar, ó. Son tan educados. Veña, vai buscar a pequeno dunha vez que non temos todo o día. Vai xa. Si que o temos, Toni, si que o temos. Co papá dixo que podíamos tardar todo o tempo que quixer. E xa estou farto de estar neste sitio. Collemos a pequena e imos. Teresiña, vai pola pequena que eu teño moito que facer. Veña, vai. Vai ali, A ver, mamá. Eu con estes señores non vou. Que cheiran a colonia e lle botamos a cadela. Ademais, o secuestro é un delito. Non empeces, Maribilis. Xa estabas outra vez escoitando tras a porta. E de seguro que me van meter nun zulo ben escuro e sen ventilación. Pero, María, e todas esas manuelas que te van levar a un parque, ó. Non, ó. A un zulo sin mescura. Pero, Toni, non lle adiantes os nosos planes. Un secuestro ten que ser sorpresa. Pois non me gustan as sorpresas. Quero saber onde vou, canto tempo vou estar e canto van pedir rescate. Se non, non vou. A verdade é que non viñamos secuestrar. Viñamos extorsionar. Pero a túa mãe non fai máis que poñernos impedimentos. Non tiñamos pensado nada do rescate. E non detimos meter. Pois eu quero unha habitación ben grande, unha ventana por onde se vexe o campo e un gato. E quero que pidan por mí polo menos 50.000 euros. Pero, nena, tú toleaches. Tú non ves co rescate que eu teño que pagar eu. Pois por menos non lle vou. Podíamoslo deixar en 30.000. Non, nin de coña. Mamá! Que non, María, todas esas manuelas, que son moitos cartos. Como moito doulles 3.000. Ei! Ese é o meu soldo. Teresiña, non te alteres, que un secuestro é unha cousa moi seria. Esto non é serio, mamá. Quere decir que eu non valho máis de 3.000 euros. Que te leven a ti. Ou mellor a Teresiña. Eso, leven a Teresiña, que se xa lle pago o que lle debo co rescate. A min! Ai, eu con estes señores vou encantada, Se con la pequena petas tan 3.000 euros, por mi encanto, Trito! Bueno, non me berres, Teresiña. Negociando seguro que me sales por menos. Creo que non debemos ver aquí. É moito mellor marchar e deixar as cousas así. Ten razón, Toni. Bueno, señora, nós ímonos, porque de aquí non vimos sacar nada. Non, diso nada. Vostedes de que non se van hasta que isto se solucione. Un secuestro é unha cousa moi seria. Señora, é que non vai haber secuestro nin vai haber nada. Nós ímonos. Que non vai haber secuestro. Claro que vai haber. Ven, andando por cuarto de... ¿Por cuarto?